Pois Sanxenxo semella ser un destino turístico atractivo tamén para intentos de estafas nos alugueiros. A Garda Civil investigou un veciño de Toledo que arrendou un piso mediante un anuncio falso nas redes sociais. As inmobiliarias locais son coñecedoras destes calotes, mesmo viviron algún caso no que lles usurparon a identidade para cometer a estafa. Alugou unha vivenda por 500 euros ao mes en Sanxenxo, aboou unha fianza de 350 a través dunha plataforma digital e nunca tivo acceso á casa. A vítima denunciou o sucedido e a Garda Civil puido identificar un veciño de Toledo como presunto autor da estafa. Este tipo de timos non sorprende o persoal desta inmobiliaria onde viviron un caso de usurpación de identidade. Nos copiaron un anuncio dunha casa e pois alugárona, entonces duplicamos reservas. Evidentemente nos tiñamos todo regularizado, coas señais e todo ben documentadas e non tuvemos ese imprevisto, pero sí que as familias que alugaron pois atoparon que non tiñan vivenda vacacional, non? Nese caso, as vítimas da estafa foron 4 familias que denunciaron os feitos. Pois alugábamos en 2.000 e pico largos, 3.000 a semana, e eles habían alquilado, pois imagínate, unha semana en 1.500 euros, 1.800. Entón, eles o que viñan era a totalidade do aluguer abonado, e chegaban e pois non, ese alquiler ou ese aluguer non era real, era ficticio totalmente. Intentaban poñerse en contacto coa persoa que lles había alugado, pois tiñan un contacto de WhatsApp e os tiña bloqueado xa. Aquí, 8 de cada 10 arrendamentos fanos a través da web. Aseguran que ás veces advirten certa desconfianza no cliente. Duns anos para cá, a verdad que sí, teñen medo deso, de que van a pagar unha cantidade bastante elevada dun aluguer en pleno agosto e queren saber exactamente. Tens que collerlle confianza á persona coa que estás falando. Os profesionales temos que vender verdades, non fotos coa IA e cousas desas. É moi difícil a día de hoxe determinar se un anuncio é real ou non, porque se copian tal cual. Lóxico sería que tuveses unha conta dunha entidade que se dedica a aluguer e que este, digamos, referenciada, que a teñas localizada e identificada. Isto o que vai provocar é que a xente antes de facer o ingreso pois chame, corrobore que efectivamente somos unha empresa asentada en Sanxenxo, que temos unha oficina e demais. Supoño que dará un pouco máis de credibilidade